Para tener 12, 13, 14. Cuando la gente necesita... No, queda. Yo quiero representar a 60 y pico por mil. ¿Sí? Ahora se va a aprender cuando tú lo veas. Podrán advertido esta comparecencia, dado que ahora o comité de dirección o grosso deses nomes que se coñecerá hoxe, que ora lles darei, dos que lles darei conta agora, saen directamente do partido, e tanto como decir das propostas, e despois de falar cos responsables do partido en cada provincia, propostas que fixeron, propostas que chegan do partido en Galicia tamén, é dicir, nomes consensuados con ese obxectivo, que é o obxectivo de todos, de acertar co que a ponencia explicite e acertar co que a ponencia signifique. É un equipo amplio, un equipo novo, un equipo no que creemos que o denominador común é esa combinar experiencia e xestión que a teñen moitos deles, pero tamén claridade das ideas, xuventude, está ao redor dos 40 anos a media da ponencia e espírito crítico moitas veces dende a victoria en circunstancias non fáciles. Por tanto, temos buscado nese equipo que vai facer a ponencia capacidade, solvencia e tamén darlle protagonismo a esas persoas e a través delas a moitas outras as que representan para aportarnos puntos de vista diferentes aos que se viñan aplicando a toda agora e incluso ás veces diversentes. Iso é o que buscamos. Non hai ningún problema en variar rumbos se entre todos estamos de acordo en que ese rumbo, se seguro que haberá puntos en que estemos de acordo todos en que esa variación é necesaria. Xa digo, somos conscientes de que a cidadanía nos reclama un cambio, o vimos dicindo dende o día 24, que reclama tamén novas formas de participación dos representantes públicos e, polo tanto, non entender esa mensaxe e non poñer para recoller todas esas cousas que nos queran decir os que máis facilidade teñen para escoitalo sería un erro que non queremos cometer. Polo tanto, durante os próximos días convocaremos ou se convocará esta ponencia para dar a base do que debe ser o documento, os puntos principais acordaremos entre todos e eles, en primeiro lugar, sobre os que debe versar esta ponencia e tamén os xeitos, as maneiras de implicar o máis posible non os afiliados e afiliadas do Partido Popular, que por suposto é os primeiros, senón a cidadanía en xeral. O que vamos a intentar é dende mañán xa abriremos unha canle de participación na nosa páxina web para que todo aquel que queira facer suxerencias de calquera xeito, en calquera dirección, todo aquelo que estimen conveniente sobre o que debería cambiar o Partido Popular para seguir tendo esa vocación de partido de goberno, que o poidan facer. Sería imperdonable que ninguén que quixera facer unha aportación, a digo, a través da nosa páxina web, pero tamén a través de calquera canle que nos poida chegar, a través das persoas, dos seus representantes nos concellos, calquer cousa que estimen conveniente, calquera suxestión que nos fagan chegar, será benvida e será tomada como unha aportación, digo que diga, para intentar mellorar. Empezos,